¿Sí?
Moi bons días, señoras e señores concelleiros. Imos a dar comenzo á sesión plenaria extraordinaria convocada para o día de hoxe a petición dos tres grupos municipales que constituen a oposición. De acordo co falado na Xunta de Voceiros, o esquema de organización deste pleno vai a ser un pouco diferente do habitual. Comenzará a intervención o voceiro do Grupo Popular, continuará Compostela Aberta e rematará o Bloque Nacionalista. No segundo turno será tamén así. Outra cuestión que se acordou na Xunta de Voceiros é que os voceiros poden organizar o tempo intervindo na primeira intervención consumindo máis tempo, que se descontaría da segunda, e no caso do Grupo Municipal de Compostela Aberta plantexou o concepto inverso, é dicir, deixar un minuto do primeiro turno para incorporalo no segundo turno, é dicir, que serían 4 e 4. En total, cada grupo mantería os 8 minutos previstos no regulamento. Ben, cando queiran, esperen un segundo a ver se isto encende. Bueno, como se non se dio o contrario, pues, como sempre, están todos en territorio, se supón, español. A ver si ven aquí, a ver si esto, a ver. ¿Qué? Ahora. Xa está. Bueno, cando vostede queira, don Alejandro. Muchas gracias, alcalde. Buenos días, concelleiras e concelleiros. Bueno, celebramos hoy un pleno extraordinario exigido por toda la oposición, o más exactamente por todos los grupos que tienen como función controlar la acción y la inacción del Gobierno y exigir, en su caso, responsabilidad o responsabilidades. Señor Bugallo, la verdad es que dirige usted un Gobierno que suscita peculiares consensos, y es que todos estamos de acuerdo en pedirles explicaciones por sus negligencias. De entre todas ellas, la que abordamos hoy es indudablemente la más grave, la más reveladora de una incapacidad de gestión y también, lamento decirlo, la negligencia, eventualmente dolosa, más reveladora de un dudoso comportamiento ético, el propio de un Gobierno que, a sabiendas de un riesgo, ha expuesto y aún expone innecesariamente a miles de conductores y transeúntes a una situación de peligro. Pues bien, este pleno extraordinario de hoy no tiene por objeto abordar la obra de consolidación del talud del Pombal, como de una manera más o menos cínica figura en el orden del día. Este pleno tiene por objeto lo que los grupos solicitantes del mismo hemos fijado como objeto, que es otro bien distinto. Así pues, no desviemos la atención. No venimos a que nos cuenten hoy una vez más lo que supuestamente van a hacer o los trámites que ya están en marcha. Por supuesto, nos alivia saber que presumiblemente y por fin las obras de consolidación del talud comenzarán pronto, pero nos indigna constatar que las obras de consolidación del talud se han demorado 2 años y se siguen demorando pese al riesgo que suponía y al riesgo que supone. Y tal indignación es la que motiva este pleno. Lo primero que hay que advertir es que, producido el desprendimiento en el talud en noviembre de 2019, ustedes ocultaron el riesgo y, advertido el riesgo por el Grupo Popular, ustedes han negado la evidencia como lo harían los antivacunas o los terraplanistas. Decía literalmente la señora Rosón el 26 de noviembre de 2020, literal: o risco para as persoas en absoluto non supón polo momento ningún risco para as persoas. Esto lo decía pocos días después de que una arquitecta de su departamento emitiese un informe que expresamente señalaba: como xa se comentou nun informe anterior e se volve a reiterar, as medidas provisionais actuais non son suficientes para evitar novos desprendementos, existindo na actualidade un grande risco de derrubo agora que comeza o período de choivas. Y la misma señora Rosón, que niega el riesgo, integraría esa advertencia de la arquitecta municipal en una resolución firmada por la propia señora Rosón el 3 de febrero de este año. Señora Rosón, ¿no lee usted los informes de su departamento? ¿No lee lo que firma? ¿O como Manquiña, lo mismo que nos dice una cosa, nos dice la otra? ¿O cree que si se desprende un bloque rocoso, el riesgo solo lo es para la acera y no para los conductores o para los transeúntes?
Decía el alcalde el 15 de octubre deste año, literal: o problema de risco de desprendementos, me parece que agora mesmo co corte do arbolado ese problema non debe de existir, a lo menos como unha amenaza. Esto lo decía el alcalde después de emitidos unos informes que no solo vinculaban el riesgo a unos árboles, sino también y especialmente a unos bloques rocosos cuya estabilidad, según los informes, se puede ver comprometida con las lluvias, señalándose en uno de los referidos documentos que o feito de que aínda non se teña materializado o risco ou perigo non minora en absoluto a situación de inseguridade. Y pese a tales informes, aún el 6 de noviembre, el alcalde ironizaba sobre la inseguridad del talud de Opombal. Es por ello por lo que a la vista de los informes le pedimos al gobierno local que nos diga qué entiende por riesgo y que nos diga qué valor le dan a los informes técnicos. La verdad es que uno pensaba que habíamos pasado ya hace mucho tiempo del mito al logos, de las explicaciones arbitrarias basadas en relatos fabulosos y en la autoridad caprichosa de los dioses, a las explicaciones lógicas basadas en datos y en razonamientos que se fundamentan en el estudio de la realidad. Se ve que en Santiago no es así. Santiago asumió los mitos del apóstol y ha asumido también los mitos de Sánchez Bugallo. Se tiene referido la señora Lois al mito do Bo Xestor y ahora nos encontramos con el mito del muro estabilizado. Según este mito, y pese a unos informes técnicos que advierten de que la calle ha estado y está expuesta a un riesgo de desprendimiento, ningún peligro ha afectado a conductores y transeúntes, pues, según dicho mito, todas las noches nuestro alcalde Sánchez Bugallo, acompañado de sus amigos Zeus y Apolo, Heracles o Hércules, se acerca al talud del Pombal y con 4 persuasivas palabras y 3 firmes palmetazos consolida el terreno. Según el mito, no ha habido riesgo. Según los informes técnicos, sí. Como es natural, en esta ciudad prevalece el mito. Pero aquellos que no somos antivacunas ni somos terraplanistas no podemos creer en los mitos ni en la versión del señor Bugallo y de la señora Rosón. Damos por válidos unos informes técnicos que llevan a concluir que ustedes han expuesto a miles de ciudadanos durante 2 años a una situación de riesgo y por ello debemos pedirles explicaciones y entendemos que deben darlas en una comisión en la que tendrán mucho que explicar. Por poner un ejemplo, ¿por qué han responsabilizado ustedes en exclusiva a los propietarios de una parcela privada cuando ustedes son los propietarios de la mayor parte del talud? ¿Por qué les responsabilizaron si ustedes tenían resortes administrativos para arreglar incluso la parte de la parcela privada a través de una ejecución subsidiaria? ¿Por qué no actuaron ustedes desde emergencia? ¿Qué valor le dan ustedes a los informes municipales? ¿Cómo no cortaron la calle? Y en todo caso, también les preguntaríamos cómo son ustedes capaces de dormir tranquilos durante 2 años pese a las advertencias que se recogían en los informes técnicos. Y ya por último, debemos pedirles responsabilidad funcional y responsabilidades políticas o éticas. La responsabilidad funcional supone acelerar el proceso administrativo para consolidar el talud, ahora que comienza el periodo de lluvias. Disponen de los suficientes resortes, tanto para actuar en la parte privada como para actuar en la parte pública. Y las responsabilidades políticas o éticas, bueno, pueden ser diversas. Lo cierto, señor alcalde, señora Rosón y señores miembros de la Junta de Gobierno, lo cierto es que en una democracia exigente ustedes estarían ahora contra las cuerdas o en la picota por haber mantenido ese talud en condiciones de inseguridad y con un temerario desprecio por la integridad de las personas. Pero bueno, en nuestro sistema político ustedes están a 15 minutos de irse a tomar un chocolate con churros y Santas Pascuas. Lo cierto es que a nosotros, como oposición, nos corresponde exigir las responsabilidades a fin de procurar un mejor gobierno. Nada más, muchas gracias. Muchas gracias, don Alejandro. 1 minuto 50 segundos é o tempo que consumeu a maiores. Don Jorge. Buenos días a todos e a todas. Estamos aquí ante esta petición de pleno consulta porque unha vez máis volvemos a sufrir a falta de diligencia deste goberno municipal. A falta de diligencia e o que podemos considerar un despropósito a descoordinación entre concellalías. Está claro que van alá máis de 2 anos nos que se produce ese derrubo e que ante ese derrubo habríase unha oportunidade de facer un proxecto conxunto que pudera resolver a reforma desa rúa o taluz da Alameda sobre Pombal.
Mais isto que se podía ter feito a través de urxente ocupación por falta de seguridade e levar adiante un proxecto que resolvera consuntamente todo eso, bueno, pois despois de 2 anos, a pesar dos ofrecementos incluso dos propietarios para facer esa ocupación previa e logo chegar a acordos, a pesar incluso desos ofrecementos, vimos como por un lado se fai un proxecto, non se chega a conseguir os terreos, chégase ao absurdo de levar ese proxecto a aprobación á Xunta de Goberno local sin ter os propios terreos para executar o proxecto, e aplícase unha doble vara de medir. Aquelo que o Goberno non consigue facer, nin expropiar, nin poder levar adiante as medidas de seguridade e de consolidación do muro, por outra banda, se lle empeza a facer unha presión aos propietarios a través de ordes de execución que evidentemente estes propietarios en parte recurren porque entenden que non é o máis aceitado e todo eso sin que a ninguén lle importe a seguridade na rúa, nin facer un proxecto completo, nin conseguir eses terreos. Unha vez máis, vemos a descoordinación entre 2 departamentos, cada un vai por libre, 2 varas de medir, se lle pide unha cousa aos propietarios que despois o Goberno como administración non é capaz de resolver a seguridade do muro. Estamos, como decía Alejandro, ante un problema político, non só de obras, de falta de xestión, de falta de diligencia, e o que faltan son solucións, contestacións a toda unha serie de dúbidas. Por que non se consiguen esos terreos? Por que se aproba un proxecto e despois se sigue sin conseguir esos terreos? Por que hai unha doble vara de medir entre o que se lle pide aos particulares e o que fai o goberno local para conseguir garantir a seguridade para toda a veciñanza? E, polo tanto, como estamos ante un problema político non só de descoordinación de dúas concellalías para resolver un problema de seguridade, é polo que nós creemos que era fundamental que se den contestacións e, sobre todo, que se tomen medidas de verdade. Eu corto aquí a miña intervención porque non queremos falar do problema técnico, que, como digo, é unha descoordinación total e absoluta entre dúas concellarías. Unha vez máis, poderíamos falar da descoordinación entre medio rural e obras nas Pontes de Vidán, poderíamos falar de moitas outras, pero eu creo que neste caso é moi sangrante e o deixo aquí nesta primeira intervención para abordar políticamente, como creo que se debe abordar este caso, na segunda intervención. Moitas grazas, don Jorge. Pasamos a doña Goretti. Doña Goretti. Sí, moi bo día. Pois, como é sabido e como acaban de comentar os meus compañeiros, estamos a falar dunha problemática xurdida hai 2 anos, o 21 de novembro de 2019, cando se produciron eses desprendementos de bloques rochosos de notável tamaño que podían causar pois un risco claro, un risco evidente, en un lugar onde xa se produciran outros incidentes, non? Por tanto, nunha zona xa coñecida e recoñecida como de risco potencial, non? Tamén, como se acaba de comentar, pois unha parte dese muro é propiedade municipal, outras partes son de propietarios privados, pero propietarios a que o Concello tardou meses en lles ditar unha orde de execución, e o que corresponde, nos entendemos, pois, avaliar nestes momentos se a poboación de Compostela e se a poboación que percorre habitualmente esa zona correu algún risco innecesario e irresponsável por inacción do goberno municipal. É evidente, supoño que tamén unha parte da resposta do grupo de goberno irá por aí de que estamos ante un caso de crear alarma onde non existe, de que, claro, eso é difícil de manter iso pois nunha cidade onde houbo problemas, onde sabemos que houbo problemas e problemas dramáticos cos muros, pero sobre todo onde isto non é cuestión do que diga o goberno, do que diga a oposición, do que digamos, sino do que din os informes. Sí que hai informes técnicos que falan claramente desas situacións de riscos, e o propio alcalde, xustamente despois de que se producise ese desprendemento o 23 de decembro de 2019, dixo que hai situacións de risco potencial e comprometeuse a que nesa semana ia haber un plan de actuacións de emerxencia nos muros da cidade. E, claro, vostedes coñecen ou asinan informes que din cuestións pois ben relevantes, e eu creo que o mellor que podemos facer para en aras da transparencia é ler algunhas partes do que din estes informes para que todo o mundo saiba pois de que estamos a falar. Pois, concretamente, pois un informe do 23 de outubro de 2020, o que se di é que despois das medidas provisionais adaptadas non poden ser consideradas elementos estruturais definitivos. Foron actuacións puntuais, non garanten que non exista risco de desprendemento, existindo unha situación actual de perigo para as persoas, polo que se fai urxente levar a cabo medidas definitivas que aseguren a súa estabilidade e que están contidas no proxecto de execución redactado.
Claro, eso dice en 2020, pero que en 2021 pois a Concelleira de Urbanismo asina o 3 de febreiro unha resolución onde se din tamén cuestións como as seguintes, non? Que a situación da zona é de falta de seguridade, que eso que non significa que aqueles tramos onde se produciu o desprendemento, pois que eso non significa que no resto dos tramos non sexa de risco para a seguridade, que iso é o que se desprende do estudo xeotécnico realizado e que a arquitecta municipal di que, como xa se comentou nun informe anterior, e se volve a reiterar, as medidas provisionais actuais non son suficientes para evitar novos desprendementos, existindo na actualidade un grande risco de derrubo agora que comeza o período de choivas. Por tanto, a que suscribe conclúe, leo literalmente, a existencia dun risco certo que, aínda que non se teña materializado o risco ou perigo, non minora en absoluto a situación de inseguridade nin a realidade de que a responsabilidade na actuación para eliminar o risco sexa do propietario, tanto evidentemente dos privados como do propietario da parcela pública que é o Concello de Santiago. Entendemos que é evidente que a responsabilidade maior do Concello de Santiago en canto que tamén pode actuar sobre a parte privada, non? Entón, nós o que non entendemos, o que queremos deixar claro aquí, é que o que non se pode facer é ocultar información, non ser transparentes e non decir unhas veces que existe risco e outras veces que non existe risco. Entón, claro, nos informes está claro un tras outro o risco evidente, mentres que moitas veces parece que retirando algunhas árbores e facendo algún elemento superficial, que con iso xa se soluciona. Entón, para nós isto é moi claro. Nós o que solicitamos é non só que se actúe con dilixencia, que se dean todas as informacións técnicas sobre isto e outros temas, sobre o nivel de seguranza e o risco do Noiro e do propio vial de Pombal, senón que se constitúa unha comisión de estudo de carácter especial que avalía as causas, por que aconteceu iso, por que houve tanta demora, se houve situación de risco e que exixa, se for o caso, as responsabilidades oportunas. Eu penso que isto non debería de ter ningún problema. Creo que é o lóxico que faga a oposición esta fiscalización e, caso de teren a conciencia tranquila e nada que ocultar, pois nada, para que negarse a constituíla? E caso de que sí consideren que hai deficiencias no proceso, o lóxico é coñecelas para corrixilas. Entendo que a todo mundo nos interesa iso, que se coñeza exactamente que foi o que aconteceu desde un punto de vista diacrónico, ir vendo día a día que foi o que aconteceu e que foi o que se fixo, avaliar para mellorar, mirar atrás para ser máis áxiles e eficaces no futuro. Eu penso que diso é do que se trata, non desa acusación que seguramente nos farán de alarmismo e tal, senón de, vendo que poñen os informes, actuouse correctamente cada unha das veces. Mirémolo, analicémolo con calma e cheguemos a unha serie de conclusións ao respecto para mellorar. Eso é o que está en riba da mesa. Moitas gracias, doña Goretti. Doña Mercedes Rosón. Si, moi bo día a todas e a todos. En febreiro do ano 17, cando gobernaba Compostela Berta, o enxeñeiro municipal, tras analizar a situación do Noiro e muro das parcelas do campo do Cruceiro do Gallo, conclúe que, dada a natureza estrutural do muro de contención e a súa ubicación dunha zona patrimonialmente sensible, o conveniente é afrontar a solución a través dun único proxecto de execución conxunta e costear polas propiedades das parcelas e polo Concello. Sen embargo, inicialmente incouse un expediente administrativo nese ano 17 no que se considerou necesario facer unha limpeza da maleza existente e comprobar o estado do muro e Noiro, pero nada máis. Na madrugada do 21 de novembro do ano 19 tivo lugar o desprendemento dunha rocha do Noiro marxe oeste do muro do Pombal. O Concello, en base ás consideracións dos técnicos da empresa de enxeñería CIE, realizou inmediatamente as primeiras actuacións provisionais de emerxencia ese mesmo día para asegurar os noiros de maneira provisoria e así iniciar o tráfico da vía. No informe do 23 de decembro do ano 19, asinado polo Servizo de Proxectos e Obras e polo director da área, descríbense as actuacións realizadas consistentes en perfilado de noiros e presencias de broques soltos con risco inminente de caída, colocación de pranchas verticais de aceiro reforzadas e colocación de puntóis para asegurar a estabilidade da base, co xeito de desenvolver unha actuación conxunta tal como se indicaba nese primeiro
informe tramítase o proxecto denominado Remate do tratamento arquitectónico do límite leste na Alameda, o muro do Pombal, como consecuencia do infructuoso das conversas coas propiedades privadas, pois decidiuse iniciar 2 expedientes de orde de execución e a modificación do proxecto inicialmente aprobado no Servizo de Obras en 2 fases, para, alo menos, pois desenvolver a parte da que temos disponibilidade dos terreos, é dicir, a propiedade municipal, que conleva claramente un retraso na tramitación, porque estamos pois totalmente suxeitos a toda a lei de contratación. A propiedade plantexada para a parcela número 23 do Cruceiro do Gallo, a que está máis arriba, presentaba unha proposta que incluía tan só a limpeza e tala das árbores e a colocación de malla de torsión, inaceptable dende a perspectiva patrimonial. Os arquitectos municipais realizan visitas de inspección en xaneiro do ano 21, e froito desa inspección pois ordéase unha execución da limpeza e elaboración dun estudo e proxecto o 3 de febreiro deste ano, que non realizaron, polo que se lle impuxo unha multa coercitiva que recurriron. Solicitaron licencia de obras que xa se lle concedeu aí escasamente uns días. En canto á parcela número 22 do Cruceiro do Gallo, tamén se incoa un expediente en outubro do ano pasado, tras o informe da arquitecta municipal. A propiedade presenta alegacións con data de 30 de decembro do ano pasado. Os arquitectos municipais inspeccionan de novo o muro e o noiro da indicada parcela e identifica pois, os riscos, ordeándose por decreto en febreiro pois, a realización de actuacións. O 12 de febreiro prodúcese o último desmoramento do noiro desta propiedade privada. Ese mesmo día a arquitectura municipal require a realización dunha serie de actuacións que se realizan por vía de emerxencia en cumprimento do acordo adoptado pola Xunta de Goberno local na sesión do 12 de febreiro deste ano. Houve unha nova inspección uns días despois, se presentou a proposta e se valora tras as correccións pois favorable da Comisión Asesora e autorizouse a execución do muro co resultado que xa todos coñecemos. En canto á porción da parcela municipal, durante o tempo que dura a tramitación administrativa, con 11 actuacións administrativas no ano 20, case unha por mes, e outras 7 entre informes, inspeccións, apertura de expedientes, etc., no que vai do ano 21, dende o Servizo de Proxectos e Obras, pois seguironse levando a cabo todo tipo de actuacións de mantemento precisas para manter a estabilidade do noiro dentro da parcela de titularidade municipal. A última, pois o pasado 18 de outubro deste ano, que consiste na revisión do estado das provisoiras barreiras metálicas colocadas e a roza e poda da vegetación e do arboado, principalmente na parte superior, para así pois diminuir o peso sobre o noiro, tal e como exixía o informe da empresa CIE antes citado. Como conclusión, dende o día da execución das actuacións de emerxencia provisionais e de estabilización do muro executado, realizáronse na parcela de titularidade municipal tanto as actuacións necesarias para a tramitación administrativa dunha solución definitiva de estabilización do noiro como aquelas actuacións de mantemento necesarias e indicadas no informe da empresa CIE, como favorables e aliviadoras na parte do peso que soporta o noiro, roza e poda, así como a revisión das barreiras metálicas existentes. A parte correspondente á parcela cita na Rúa do Campo do Cruceiro do Gallo número 22, todos sabemos que está rematada. As obras que se refiren á Rúa do Campo do Cruceiro do Gallo número 23 teñen a licencia de obras, como dixen ao principio, está concedida e a espera de aceptar presupostos, pero no caso de que non den comenzo, pois nos vindeiros días continuarase coas medidas coercitivas. Todo o proceso foi seguido con inspeccións periódicas por parte de Arquitectura Municipal. Anunciar que cando remate este pleno adxudicaremos nunha xunta de goberno extraordinaria a obra da parte municipal. En esta primeira quenda, nada máis. Moitas grazas. Moitas grazas. 1 minuto 22. Ben, don Alejandro. Nada, alcalde. Doña Mercedes
tan infructuoso el pedirle a usted explicaciones y es tan frustrante que estoy tentado, como le decía un día, de recitarme a mí mismo aquellos versos de Octavio Paz que decían: me encontré frente a un muro y en el muro un letrero que decía: aquí empieza tu futuro. Porque la verdad es que no hay mucho futuro en este salón de plenos respecto a la petición de explicaciones. La verdad es que, claro, es sorprendente que usted dedique el 80 o el 90% de su intervención a referir las actuaciones de disciplina urbanística sobre un propietario privado, cuando el propietario privado solamente tiene el dominio de una pequeña parte del muro del talud. Pero el mayor propietario es el ayuntamiento y la autodisciplina del ayuntamiento no la ejerce. En todo caso, la clave de este asunto es el valor que se le den a los informes. En definitiva, señora Rosón, señor alcalde, nosotros entendemos que la sociedad tiene derecho a conocer cuál es el nivel de responsabilidad, cuál es el nivel de diligencia y cuál es el nivel de ética de este gobierno municipal, y ustedes tienen la obligación de dar explicaciones y, en su caso, de asumir responsabilidades. Y es por ello por lo que insistimos en la solicitud formulada en el escrito presentado en su momento, de que en los próximos 5 días reúnan a los portavoces para aclarar con los informes encima de la mesa cuál es el nivel de riesgo del muro y que constituyan inmediatamente una comisión de estudio para explicar pues una demora que ha resultado ciertamente temeraria. Nada más, muchas gracias. Muchas gracias, don Alejandro. Doña Marta. Ahí está. Bo día de novo. Nesta segunda quenda vou intervir eu como voceira do Grupo de Compostela Aberta, porque queremos, como ben decía o compañeiro, dar un enfoque claramente político nun sentido amplio. Jorge Duarte deu conta da grave descoordinación dos departamentos, das enormes carencias técnicas e tamén da grave ocultación de información por parte do goberno, nun asunto de primeira magnitude, como se dixo aquí, por moitas voces da oposición, polo risco de integridade física das persoas, pola falta e risco de seguridade vial e tamén por unha cuestión simbólica que ten que ver coa nosa Alameda tan referenciada para todos os veciños e veciñas de Compostela. En calquera caso, escoitan ben cando digo que queremos facer un enfoque político, porque hai que tratar este tema non solamente dende o punto de vista técnico, sino dende o punto de vista político, mesmo cando se empeñen algúns concelleiros en presentar ou opinar sobre determinados proxectos como se foran persoas expertas, ou mesmo acusando moitas veces a oposición de tentar politizar este outro tema. A este pleno vimos a exixir responsabilidades políticas e o goberno debería vir tamén a dar explicacións políticas, a transparentar, a ser coherentes e consistentes, porque despois do acontecido durante estes 2 últimos anos deberían realmente sentir vergoña política polo do muro do Pombal, pero tamén por moitos outros asuntos. Mais teño que recoñecer que no ranking da vergoña política, se hai algún responsable deste goberno que leva a dianteira, é o concelleiro que está xustamente agora no croma da Catedral de Santiago, con moitas complicidades, eso sí, con moitas axudas de grupo, ben sexa na tramitación de expedientes, como neste caso, grazas á Concellería da señora Rosón, ou ben tamén de turné polas obras que adoita facer co concelleiro Rubén Prol. Hoxe estamos nun pleno para tratar a actuación do goberno no relativo ao muro do Pondal, e quen sabe, probablemente máis adiante, igual temos que ter outro pleno extraordinario para falar da nefasta xestión das obras de Concheiros, ou quen sabe, igual temos que ter outro pleno extraordinario con que se avecina cos pregos dos centros socioculturais, quen sabe, porque, señor Fernández, vostede fala de obras politizadas ou de tentativa de politizar as obras, pero debería lembrar que somos representantes electos e, por tanto, persoas mandatadas como tales, e, por tanto, non podemos escondernos, tampouco vostede, señora Rosón, en excusas técnicas para evitar responsabilidades políticas, que a iso é o que vimos o pleno. Porque ese é o seu papel, porque cando vostede declara o 10 de febreiro, señor Fernández, do ano 20, que é necesario chegar a acordo coas persoas propietarias, hai que buscar ese acordo, e se non se atopa unha vía, buscar outra, porque xa sabemos que as administracións locais son complicadas, eso sabémolo todas, hai que buscar vías alternativas porque os camiños non son únicos. E nese caso, a motivación era evidente, posto que a situación que vostedes tiveron e teñen po muro durante estes 2 anos é do risco para as persoas. E isto debería ser máis que motivo suficiente, e non só dende o punto de vista administrativo, sino dende o punto de
de vista político. Mas sabe que lle pasa ao señor concelleiro Fernández? Que lle sobra soberbia, que lle falta humildade, que lle falta facer autocrítica, e neso coincide lamentablemente co alcalde. Póñolle un exemplo. O 10 de febreiro do 20 falaba dos muros das Fontiñas. Sabe por que os muros de Fontiñas están feitos e o do Pombal non? Porque había un proxecto do goberno anterior. Fai falta humildade tamén con eso. Hoxe, e vou rematando, estamos ante un pleno extraordinario onde hai moitos outros temas e quixera insistir que na responsabilidade con este asunto do muro de Pombal tamén está a señora Rosón, e cumpre lembrar outros asuntos de cidade como é a falta a gran demora na tramitación, por exemplo, da parcela do Biopolo, a falta de valentía política co tema da gasolineira de Brandía, a falta de comunicación recentemente coa veciñanta de Utreia. Mais claro, ao final, señor alcalde, é vostede o responsable último da xestión da cidade, da nefasta e perigosa situación durante todo este tempo do muro de Pombal. É responsable da falta de diligencia política e será vostede a quen lle exixiremos as responsabilidades últimas, nós e tamén os veciños e veciñas de Compostela. Exiximos, polo tanto, remato a creación desa comisión para dirimir estas responsabilidades. Mais nada, gracias. Moitas grazas, doña Goretti. Ben, infelizmente en política non se leva a autocrítica, non se leva o recoñecemento de cando algo non se fai ben, non? É algo que temos que mudar, creo eu. Sería bo que todo o mundo fixese, porque senón acabamos por non ser críveis. Acaba, calquera persoa pode falar, dicir calquera cousa, e aquí parece que non sei, unha de dúas, ou é que todo o conxunto da oposición vivimos nas nubes, ou ao final ou quen o fai é o goberno, unha de dúas, porque non podemos ter un pleno deste tipo, creo eu, e transcorrer por vías tan paralelas que non se tocan en ningures, non? Claro, unha resposta de simplemente de mirar para outro lado, de botar balóns fora, claro, de non preocuparse se realmente debemos de facer algo mal, non? Porque, claro, todos os grupos da oposición están de acordo en que neste tema hai que dar unha serie de explicacións e hai que ser transparentes neste tema e noutros, pero agora estamos falando do muro do Pombal. Non se fixeron as cuestións da maneira mellor, e a mellor teñen que recoñecer que son un goberno en minoría, que son 10 concelleiros e concelleiras que non están chegando a moitas cousas e que as están, algunhas delas, facéndoas mal, e algunhas delas francamente mal. Sería mellor, non sei, dicir, pois nos recoñecemos con humildade que as cousas non se fan ben e por que non escoitar un pouco máis o que di a oposición, que ao final a oposición tamén transmite moitas das cuestións que di a veciñanza na rúa e que vostedes se empeñan en non escoitar. Entón, claro, non vale, e sobre todo, pois non dar resposta agora ao que nós pedimos. Nós pedimos aquí no prazo de 5 días que haxa unha reunión para explicar todo isto e que se constitúa unha comisión de carácter especial. Claro, non vai ser solamente as comisións que a vostedes interesan, non? A comisión da auga, para aquilo que o alcalde decide que se pode falar, e do resto non. Claro, aquí hai unha comisión onde unha maioría do pleno entende que se debería de constituir para dar unha serie de explicacións que non é ao final un relato do que levamos feito até o de agora. Que ese relato xa o coñecemos, pero hai unha serie de cuestións que puxemos en riba da mesa con palabras obxectivas que están nos informes a respecto dese risco que se seguiu durante demasiado tempo sen ningún tipo de transparencia, que todo iso que acontece. Que dicimos? Que o facemos todo ben? Eu penso que hai que a estas alturas, o caso é que o conxunto da poboación de Santiago, os sectores moi importantes, están tomando boa nota da falta de transparencia, do intento de ocultar os erros e, sobre todo, desa incapacidade para recoñecelos e dicir, bueno, pois, imos a construir, porque hai en moitas cuestións, en que o conxunto da oposición puxo en riba da mesa, tomemos posicións de cidade, tomemos posición de concello, vayamos todo o mundo xunto e teñamos un pouco en consideración, pois, cal é a visión, a perspectiva que ten outras persoas, e parece que non, que aquí o único que preocupa é cerrar filas e dicir que todo está magnífico. Pois non sei quen vai creer esa historia, pero desde logo eu creo que pouca xente. Moitas grazas, doña Goretti, doña Mercedes Rosón.
Quedanlle 2 minutos escasos. Sí, bueno, eu xa o dixen aquí varias veces, eu son bastante autocrítica, non son nada autocomplacente, é certo que me gustaría que as cousas foran de forma máis rápida, dilixente, pero os recursos son os que son, as normas son as que son tamén, e, pois neste caso, evidentemente, xa moito antes do comenzo desta legislatura, no mes de xullo do ano 19, tivemos unha primeira reunión cas dúas propiedades para intentar amañar este tema que para nosotros era prioritario. Eu, na miña primeira intervención, enumerei todas as actuacións realizadas ata agora, tanto na parte privada como na parte pública. Creo que era absolutamente imprescindible facelo. Vostede se refire, señor Alejandro, ao evidente, a través deses informes que, por certo, sempre estiveron dispoñibles, porque creo que ninguén pode acusar a Concellería de urbanismo, de ocultar ou non facilitar o acceso a todos e cada un dos nosos expedientes. Bueno, refírese vostede antes e se refire ese informe ao que vostede fai referencia o evidente risco potencial que é inherente aos noiros e muros desas características, pero tamén di que ese risco estaba controlado tanto na parte pública coas medidas provisionais e na parte privada, responsabilidade dos donos, coas inspeccións realizadas que constan nos expedientes. Bueno, señores da oposición, señores e señoras da oposición, señora Lois e señor Duarte, Goretti, Alejandro, eu creo que efectivamente estáselle trasladando unha situación moi dramática de un alarmismo á cidadanía que non responde á realidade. Eu creo que saben que é así, porque vostedes, como decía antes, tiveron acceso a todos os expedientes que acabo de enumerar, estivemos continuamente revisando, bueno, pois nada. O que quero decir é que gustaríame saber que fixo Compostela Aberta cando se detecta por cada daqueles barros estes lodos. Moitas grazas. Moitas grazas, doña Mercedes. Bueno, é evidente que de dramatismo e alarmismo temos que falar, porque é certo. O segundo que temos que decir é que desde que este goberno detecta un problema en novembro de 2019, nos atopamos con que ese problema estaba avisado desde o 2017, ainda que nós non conocíamos en ese momento ese aviso. E desde ese momento se realizaron actuacións. Primeiro, actuacións provisorias de emerxencia para resolver a situación de risco. Está en toda a prensa diaria. Segundo, se contratou unha empresa para facer un estudio das solucións que había que adoptar para garantir a seguridade, que foi a empresa CIE. Terceiro, se elaborou unha solución definitiva moi ambiciosa que, desgraciadamente, é certo, non contou ao final co apoio da propiedade privada. Cuarto, se actuou sobre a propiedade privada para que adoptara as medidas que tiña que adoptar e por parte do Concello se redactou o proxecto correspondente, que é o que se adxudicará dentro de uns minutos esa hora. Bueno, polo tanto, emerxencia é unha cousa e esas actuacións se realizaron con un seguimento continuado e, en segundo lugar, a solución definitiva, que é outra cousa. En todo caso, a nosa intención no ano 2022 é facer ese muro, e deixalo en perfectas condicións, e espero que tamén poidamos facer unha actuación na rúa para resolver os outros dous problemas que tanto lle preocupan aos veciños, que é a situación da beira rúa. A chapa plana non está moi de acordo con ela, e, bueno, vamos a ver se o podemos resolver, e tamén, ao mellor, botarle unha capiña de rego asfáltico á rúa, porque se queixan do ruido que fai, ainda que é certo que despois de que botemos a capa de asfalto deberemos preocuparnos da velocidade, que será o seguinte problema que tenemos que afrontar. En todo caso, máis nada, e moitas grazas, en canto a intervención. Ora temos que votar, hai unha proposta de resolución que o Grupo Socialista vai se abster. Por certo, con relación á Xunta de Voceiros, se soubera pedir a Xunta de Voceiros, xa se tería celebrado en calquer momento, que nunca houve obstáculo nin dificultad. Señor Secretario, ordena a votación. Grazas, señor presidente. Punto único, obra de consolidación do Noiro de Pombal. Hai 3 puntos de acordo que propoñen, que eu creo que o que temos que votar é a proposta de resolución que nos formulan os 3 grupos da oposición. Punto 1, 2 e 3. Ben, votos a favor destes puntos. Compostela Aberta, BNG, Grupo Popular.
Abstencións? Grupo Socialista, votos en contra ningún, quedaría aprobado. Bueno, moitas grazas. E nos imos á Xunta de Goberno para xudicar a obra. Moitas grazas.